aquí do Estreito. Vai no ler Xuxo Constela, o noso compañeiro da sección Deportiva Cultural de Rande. Muy ben, como ben dixo o noso compañeiro, imos dar comezo a lectura deste manifesto. Decirvos que tanto esta actuación como este manifesto está apoiado por diversas asociacións culturais, entre elas Asociación Vecinal de Trasmañova, Asociación Vecinal de Chapela, Asociación Vecinal de Cesantes, Asociación Alegnos, por suposto Asociación Deportivo Cultural de Rande, Plataforma en Defensa da Ensenada de San Simón, Obradoiro de Estudos Locais Fernando Monroy e Agrupación de Lectores de Redondela. A continuación vou dar a palabra a Xurxo, que vos vai facer lectura deste manifesto. Moitísimas gracias pola vosa participación nesta andaina. Bueno, reitero as grazas a todos e a todas por acudir hoxe a este acto. O que vou ler agora realmente foi unha carta que sentida que relatei para mandar os jornais hai unos meses, xa de cando empezaron a estar, pero bueno, unha vez que a leu a xente que convocou o acto, lles pareceu pois pertinente que encaixaba moi ben neste acto e que vou a pasar a ler agora mismo. Ben, o manifesto se titula Pan para hoxe e fame para mañá. A veciñanza da Ría de Vigo observa dende estes días atrás a grupos de persoas traballando sobre a ponte de Rande. Escalan sobre os tirantes, eses tirantes que tan famoso fixeron a este fenómeno da enxeñería coñecido como a ponte de Rande. Dan comenzo os preparativos para a súa ampliación, unha ampliación que de seguro vai ter unha cobertura mediática enorme, como corresponde a un fenómeno cultural que por sí mesmo representa tamén a ponte. Lembramos que a obra contempla a ampliación de dous carrís nas dúas direccións do tráfico, poados sobre o mar, que van atados a un sistema de piares en terra nos dous extremos do Estreito de Rande, e non é necesario explicar o tamaño que teñen que ter eses pilares na terra para que poidan aguantar a nova estrutura da ponte. É de imaginar, para todo o que lea isto, neste caso para o que escoitades, que entre a construcción dos piares e as infraestructuras e preparativos que hai que crear para chegarse ata eles, ampliar camiños e demais, a destrución sobre a fortaleza de Rande que estaba baixo a ponte vai ser tamén de proporcións épicas, como as obras faraónicas que agora vemos. Permítanos facer esta comparación con Retranca para expresar que vai quedar totalmente arrasada, o que non conseguiron as frotas inglesa e holandesa durante a batalla de Rande vai non conseguir nun chasquiño de dedos o Ministerio de Fomento en poucos días. No estivo de Moaña, tempo atrás, cando se construiu a ponte, destruírase xa por completo a fortaleza de Corbeiro, a defensa no flanco terrestre do lado de Domallo durante a batalla. E no seu extremo sur, no lado de Redondela, quedaran varias testemunhas en forma de muros e plataformas de pedra do que fora o castelo de Rande, que é a principal fortaleza da defensa ensenada de San Simón durante os anos da contenda e o último vestigio terrestre que aínda se conserva da coñecida batalla de Rande. Se veña, polo que sabemos, que non existe un plan de conservación previo para os restos da fortaleza. Os colectivos culturais e sociais de Redondela, mesmo o propio Concello, non teñen a estas alturas noticias do que vai pasar co castelo. Solicitouse aos ministerios estatais e as diferentes consellerías implicadas e preguntouse na Cámara de Diputados da Xunta sobre cal ia ser o final destes restos, pero a estas alturas da película non coñecemos nada ao respecto. Moito nos tememos que a fortaleza se abocada a destrución, como xa ocorrerá hai tempo coa súa compañeira de Corbeiro. Sentámonos a escribir esta carta e consideramos a oportunidade de facer unha diatriba sobre a protección legal da fortaleza de Rande, facendo unha cita erudita sobre os artigos e capítulos que as leis, que non son poucos, tanto española como galega, posúen para a protección do noso patrimonio cultural e no caso concreto dos nosos castelos. Pero realmente o que nos pide o corpo é falar máis de sentimentos e de estado de ánimo, neste caso pesarumbrados e decepcionados, porque unha vez máis percibimos que as cousas non se fan con sostenibilidade e vemos como unha vez máis os recursos se desperdician e destruyen por beneficio duns poucos. Non podemos afastarnos deste discurso derrotista e pesimista sobre a situación, xa que o que nos chega a poboación non é nada alentador sobre o futuro do castelo cando principien as obras de ampliación da ponte. Estamos falando de recursos, recursos con letras mayúsculas, porque cando desaparece a industria e converten o noso país nun país de servizos que vive das propinas e deixa o turismo, o patrimonio cultural e natural acada no seu maior valor como foco de atracción dos posibles visitantes. Citamos este valor económico da fortaleza afastándonos do discurso simbólico e identitario dirixido cara a rendibilidade social que tamén posúe e do que tamén poderíamos botar man.
Pero esta carta vai dirigida ademais para estas mentes que ven a economía de o diñeiro detrás de cada cousa e buscan réditos no máis impensable. Para esas personas diríamos que o que se está a facer coa fortaleza como un exemplo máis do que ocurra no noso redor é pan para hoxe e fame para mañá. Por que as cousas non se poden facer de outro xeito? Temos que seguir estando a cola de Europa como se de un país tercermundista se tratase, no que atinxa desenvolvementos hostibles. Por que as obras de Rande non contemplan de forma previa a conservación in situ dos restos da fortaleza para que poidan coñecela nosos fillos e fillas? Cando pasan os anos, as xeracións vindeiras han nos xulgar como os desalmados que destruíron o patrimonio natural e cultural deixando o país sen identidade nin recordo. Non sabemos, non queremos participar nisto, non queremos. Non estamos en contra do progreso, pero sabemos que as cousas poden facerse de outro xeito. O que ocurre é que ese xeito significa minguar os beneficios económicos que hai detrás dunha obra deste tipo, nin máis nin menos. Bueno, e sin máis, aproveitade as castañas e disfrutade ahora do viño que... aquí os compañeros preparando, ¿vale? Muchas gracias.